nuestra voz. A túa loita e a miña loita é a mensaxe que a Asociación Española contra el Cáncer quere transmitir hoxe dende a Praza Mayor de Lugo. A loita é seguir investigando, pero a loita tamén consiste en acompañar as persoas que están pasando por esta situación e axudarlles a asumir a súa realidade, que controlar un pouco as súas emocións, dirixilas hacia un bon fin e que, bueno, signifique para elas unha terapia auténtica, porque non é só a terapia médica, é a terapia anímica. O cancro de mama é o tumor máis frecuente entre mulleres. A boa nova é que o 90% dos casos teñen cura. Un cáncer collido a tempo é unha batalla ganada. Sobre todo eso, é unha batalla ganada, se se colle a tempo. É certo que xa se avanzou moito, que o porcentaje de persoas que se recuperan é altísimo, pero hai que loitar para conseguir ese 100%. Eso faise con unha boa sanidade que atemos e faise invertindo en investigación, que é o que é imprescindible para conseguir ese obxectivo de recuperación do 100%. Unha pelexa que segue a ser a prol da prevención e a investigación. Que invirtan máis en investigación contra o cáncer, porque se está avanzando moito, se se investiga avanzase moito, porque non eu teño dous fillos e non lle quero deixar unha herencia genética de cáncer ou de colon ou de mama. A Asociación contra o Cancro é a entidade que máis inviste en investigación. Na actualidade ten 16 proxectos en marcha. Os colectivos da provincia implicados na atención aos lucenses con cancro contan coa axuda económica da Deputación. Non estamos todos neste barco, todos podemos ser, unha de cada 8 mulleres podemos padecer cáncer. Cáncer de mama, así que non nos queda máis que estar todos na mesma loita, todos no mesmo barco, pedir que se teñen que seguir impulsando as investigacións. O lazo que pende do Concello lembrará durante toda a xornada a solidariedade das persoas diagnosticadas de cancro de mama.